Cando cheguei a Compostela, pois é o mismo. Pouco a pouco, pouco a pouco, pouco a pouco, vas estando de acordo, ves que se está traballando ben, mal, ou consideras que está traballando mal, pois intentas dar a túa opinión, no que tú controles, no que ti vexas que podes axudar. E, bueno, por darte un titular, quero dicir, porque ves que hai un grupo que está construindo cousas, non? Eu estaba en Ourense traballando nun pueblo minúsculo, estaba falando ca xente, tal, sí, unha acampada, tal, e hostia, unha acampada, pois empecé a informar, entraba a internet, empecé a ver os oito puntos, vin que dos oito puntos tamén, se non eran os oito, eran 7,9, 8, que sí que me sentía identificado con eles, e cheguei cando, por distintos motivos, ao final se me acabou o contrato, e cheguei a Santiago e dixen, joder, como podo ser útil eu? E falando ca xente, pois facía falta xente pa cociñar na acampada. Eu sendo cociñeiro, pois, digo, que mellor forma de aportar, pois, que entrando alí. Despois, cando se fixo a acampada, non? Cando se fixo a acampada, pois empecé pois, con información, empecé con audiovisuais, empecé con son, pois por aí, ca organización da manifestación do 15 de outubro, empecé con moitas, o sea, con moitas máis cousas, non? Pero sí, casi que que entrei de rebote. Nós consideramos que formar parte dun cambio social é moi gratificante. E con 20 es mogollón. Pero mogollón. Quero dicir, De verdad, se paras a pensar, creo que ningún dos tres estaríamos aquí. Quero dicir, consolidar vida laboral, vida persoal, con isto difícil. Pero bueno, e despois inconvintes máis alá do persoal, non é fácil a operatividade, para que me entendades. Moitas veces as reuniones alúnganse durante horas, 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 horas e non van a ningunha parte, non? E iso é super frustrante, ou pero se queres ir polo legal, por intentar chegar polo diálogo ás cousas, e te están machacando como te están machacando neste caso en Compostela, porque tampouco podemos engañarnos, o ataque é constante, temos problemas co alcalde constantemente, o sea, o tío está obsesionado con nós. E iso é moi frustrante, quero dicir, porque o que está é iso que comentábamos vos ao inicio, nós non gañamos pasta con isto, en todo caso a perdemos, frustra moito, toda esa frustración tamén é enorme, pero bueno, quero dicir, isto é unha loita que non sempre vais a vencer, non? La cantidad de gente que he conocido. Y ahora tengo mi número de mi agenda del móvil enorme, lleno de gente. Mira, que todos los días estoy ocupado. No gasto casi electricidad en casa, tengo unos glúteos y músculos bastante curtidos de caminar. Y luego, a nivel ya más que no es tan muy gracioso, la verdad, la cantidad de cosas que uno aprende es increíble. Aprendes cosas sobre las bancas, sobre cosas que no sabías sobre la política, conoces muchísimos más partidos, con relaciones sociales increíble. Yo antes era una persona asquerosamente borde y desagradable, bueno, tampoco tanto. Tenía mi toquecito. Pues ahora soy una persona amable, agradable, genial. ¿Veis? La cantidad de tiempo que se gasta, ¿verdad? Eso creo que es el mayor inconveniente. Porque aparte, inconveniente no, porque te sientes bien gastándolo en esto, pero luego te quedas pensando, bueno, yo antes me miraba, he seguido 5 series, me está saliendo Juego de Tronos y no lo estoy viendo, como conocí a vuestra madre me falta la última temporada por ver. Entonces, bueno, es la falta de el cambio de vida también se nota bastante. Sí. Sí, sobre todo eso, lo de que lo que más se nota es eso, el cambio de no estar a lo mejor haciendo nada a en un día tener una reunión a las 8 de la mañana, la siguiente a las 3 de la tarde, comer por el camino un bocata, después por la tarde a las 5 tienes otra cosa, a las 8 tienes otra, para terminar a las 10 de la noche o a las 2, o si se prolonga la reunión. Bueno, tamén Sí, falabas de cousas malas, a xente que debería desfacer. Non, a ver, isto non funciona así, non deberíamos facer, debemos facer entre todos. Entón, se ti tes unha idea, a guisas, a presentas na asamblea pertinente e despois traballamos contigo, pero ti traballas tamén con accións, ponte en contacto, traballa. O ponte lo máximo que puedas. Si tú por tu trabajo no te puedes, si ver tu cara, porque eres, pues, político, no puede aparecer tu cara en la televisión, pues vale, aceptable, no hay problema. O porque tienes unas relaciones muy chungas con tus padres y si ya se ven más que estás metido en el 15M, pues te desheredan. Bueno, vale, se acepta, eso, somos también personas y todo el mundo puede aportarse lo que puede. Pero decir una frase, decir, ah, tenéis que hacer esto y después ni aparecer en un par de reuniones. En primer lugar, para ya ahora, yo personalmente cambiaría la ley electoral. Entrar en la, volver a la dinámica de una persona, un voto. Podemos añadir un pouco de circunscripción provincial para añadir más representatividad. Después, otra cosa que cambiaría es, yo acepto que los políticos es un puesto de trabajo, tiene responsabilidad, va a tener muchas responsabilidades, así que un sueldo alto, bien, se puede legislar. Existen unas oposiciones que ellos ya no cumplen, vale, pero ponemos lo alto, perfecto. Pero tiene que ser, para poder tener una pensión vitalicia, como tiene todo hijo de vecino, tiene que trabajar X años. Después, todos los privilegios que tienen, no puede ser que tampoco haya ningún tipo de control sobre los financieros, sobre los bancos. Tú metes ahí dinero y el banco quiebra, teóricamente te tiene que devolverte ahí un cierto margen de seguridad, pero lo que hace ese banco con el dinero que tú das ni es visible. Es decir, si os digo, bueno, estamos haciendo investigaciones sobre la cantidad de bancos que financian armas ilegales en España, y eso no es ético pongámonos como nos pongamos. La poca autoría que tiene la ciudadanía, ya incluso cuando está haciendo una labor del ayuntamiento, es absolutamente ridícula. Os consensos son, na clase política buscar unha transparencia absoluta, o cargo político é o representante do pobo, ten unha parceliña de soberanía, pero que non olvide xamais que esa soberanía é a soberanía do pobo, un representante. Económicos, o primeiro, que comentaba o compañeiro Roque, é dicir, ten que exixirse aos entes financeiros controis radicais. Non pode ser que as políticas neste momento de todo tipo, dende as económicas, as sociais, as sanitarias, as educativas, veñan marcadas por entes financeiros un tanto abstractos e non tanto. Pero bueno, non pode ser que as relacións económicas estexan basadas en nada, en especulación. En unha especulación absoluta. Un país hoxe é rico e mañá é pobre en base a ningunha riqueza real, non? É material, e todo con esta obsesión un pouco positivista de cada ano hai que crecer, cada ano hai que crecer, crecer, crecer a donde? Nun mundo que é finito. Si solicitamos é que a economía este moito máis vinculada á xente e á terra. O sentido común, non? Aplicar políticas agrarias, políticas de consumo enerxético, que respeten o medio ambiente, que respeten as realidades sociais e económicas de cada lugar, non? E despois, dende un punto de vista social, que a participación nas decisións dun Estado, Estado chámalle dende o teu concello ata a Unión Europea, moito máis activas por parte da sociedade. É dicir, eu non teño solamente que ir a colocar un papeliño o día 20 deste mes e ata dentro de 4 anos non podo volver a emitir a miña opinión sobre o que está pasando no meu país. E iso é así. Entón, o que pedimos é que a cidadanía poida participar nas decisións que ao final están repercutindo na túa vida. Iso é un mirado que está pasando en Grecia. É dicir, hai un presidente que decide someter a referéndum se se aproban ou non as medidas que veñen impostas desde Bruselas e córtanlle a cabeza. Iso é democracia. Iso é democracia. É tal barbaridade que os gregos decidan o seu futuro. E eses son os mínimos que pide o movimento, non? Pero todo se resume nunha relación, o sea, todos os niveis moito máis humanas e de sentido común. O sea, non é unha cuestión de pedir grandes entelequias, non? O problema que temos no momento é o como. O sea, estamos de acordo no que non queremos, pero despois pornos de acordo no que queremos é difícil. Primeiro cumplamos estes mínimos, que non é sinxelo despois Sí. Deixamos, non? Levamos 6 meses traballando, tampouco tanto. Sí, a ver, no movimento a relación coa política establecida é difícil, non? É un amorío complicado. Sí, nós temos que ter en conta como son os calendarios da política establecida, pero ata certo punto danos igual. O sea, nós somos perfectamente conscientes de que despois do 20N non vai a cambiar nada. Porque para empezar non é un problema español, é un problema mundial, é un problema global. Pero bueno, temos que ter en conta, a realidade é que temos actividades por o día 19, pero bueno, sempre con certa distancia, non? Non cambia nada que as elecciones sexan o 20, como se foran dentro dun mes, dentro dun ano, mentras este a partida con esas normas. Hai unha crisis económica moi grande e sobreponer las necesidades económicas a las necesidades sociales, creo que eso estamos de acuerdo los tres. Sí, o sea, sí, sociedad. La sociedad. Claro, no puedes pagar la hipoteca, el banco también, el banco, caja, lo que sea, en este momento tendría que tener.